Segundo as teorías de Galton, os caracteres físicos e psíquicos das persoas son transmitidos de forma hereditaria. Por tanto, realizando unha selección dos espécimes humanos máis aptos para que procreen entre eles, ao tempo que segregamos a aqueles outros débiles mentais ou criminais e mantémolos en absoluto celibato, estaríamos contribuindo dunha maneira decisiva á mellora da raza e con ela á da propia humanidade. La mujer en general era un complemento del varón. Los filósofos, pensadores y la clase médica opinan que las mujeres no tienen capacidad intelectual. O patriarcado ten aproximadamente 6.000 anos de antigüidade e iníciase coa subordinación sexual das mulleres. Creo que non se inventou nada máis fermoso que a vida e que a esta na terra temos que encomendar o noso entusiasmo. Debemos educar as mozas nos dereitos matrimoniais e familiares da muller, para que esta deixe de ser considerada un simple instrumento de placer que o varón empregue o seu antollo. Nadie había dado educación sexual. Creo en esta religión porque es científica, esencialmente fermosa, que satisface todas las ambiciones de mi espíritu. Y una chica, sin experiencia ninguna, habla de todo esto. Voume, mamá.